Que debe ser fijador, pero non é ningún... No corazón do monte hai unha tenda donde o venden. Pasados. Chegamos en esta illa a tira de tempo, pero pareceme chache. Aquí hai unha pila de cousas que facer e podo facelas con papá. Vale. Vin a esta illa co meu pequeno e agora non podemos regresar a casa. En fin, mentre el sexa feliz, pouco me importa onde estea. Ai, que bonita cousa, dixo eu, o pai. Non os podes marchar de illa sin un tarro de gel Glamax. A guía di que o venden nunha tenda ao outro lado do monte. O monte parece bastante chungo, pero necesito tomar o meu pelo salvaxe. Escoitei tantas veces a mesma cantinela que xa a sei de memoria, pero tampouco tiña nada mellor que facer, así que aquí estou, non dirades nada ao guía. Vale, distinguidos cabaleiros, son un dos guías oficiais da illa e estou dando indicacións aos turistas. Se tes algunha dúda, falade co meu colega que está no nordeste do escenario. En fin. Que si temos gel Glamax, temome que está agotado. Era o artigo máis popular da tenda. Suministraron a propia Mariana, pero por algún motivo deixou de facelo. Vale. Benvidos, visitantes, son o guía turístico da illa. Conozco a rexión mellor que a palma da miña man. Queres que vos faga unha visita guiada da Isla Maraña? Non sei se dicille que sí, pero bueno, a ver que me di. Estupendo, vamos alá. O mar frondoestal é singular, pero este sitio é incluso máis peculiar que os demais. A zona sur temos unha plaza e ao norte un frondoso monte. En esta illa rodeanos todo tipo de cousas antigas e misteriosas. Por exemplo, este é a buclidia, un árbore fora do común que crece cunha forma retorcida. No pasado usábase como plataforma para chegar ao faro, a xente adoraba, pero por desgracia a árbore encolleu, quizás a causa da fractura do continente. A buclidia reacciona cando a xente canta e baila. É un misterio sin explicación, pero se recibise un estímulo forte, quizás sirva de axuda. Queres continuar a visita guiada? A ver que máis me vai contar. Genial, entón permitid que vos fale sobre as ruínas. Estas ríos son creditas da illa, van en relación ca gran condutor, o protector de Concordia. Se os preguntades quen é exactamente que facían nesta illa, nadie o sabe en realidade. A ver, unha vez máis. Genial, entón permitid que os mostre o escenario. Moitos turistas acodan á illa, de aí que contemos con o noso propio escenario. Se supoñía que o disco Gurú Viaxeira actuaría en directo, pero por ser o seu tupé non ten a carisma habitual, eso teno bastante alicaído. Pois puxo a actuación por raro que pareza o motivo. Pero quen somos nós para xulgar as necesidades dun artista? Non. Sin problema, xa sabes onde estou. Vale, xa me dou bastante a tabarra. Papel do gran condutor na historia. O gran condutor é o espírito guardián de Concordia. De ele dice que empleaba esta pedra especial a modo de asento. Pode percibir aínda a día de hoxe a pegada que deixou alguén do seu tamaño na rocha. Cantas veces non descansaría aquí para deixar unha marca tan indeleble. Bueno, esa marca non podo evitar pensar mal con esa marca. Pero bueno, non vou dicir nada. Joder. Bueno, vamos a avanzar por aquí. Entendo que por aquí é por onde teño que ir. Ah, mira, novas criaturas. Hostia, non me dou tempo a saltar. Estos que son como jabatos, ¿no? Vale. ¡Hostia! Non lín eso, Veña, podería probar esas flamantes martelos.
Selecciona un enemigo para atacalo con dun bueno, isto en galego creo que se día martelada, creo, que o lín onte. Creo que se di martelada. Unha palabra que nunca usei na miña vida, vou mentir. Si tanto Mario como Luigi están listos e poden loitar, executarán un ataque coordinado. Cando o arco do martelo alcance o seu punto culminante, pulsa o botón correspondente para que o ataque sea máis efectivo. Os martelos resultan especialmente útiles frente a enemigos que se protexen a cabeza ou que son inmunes aos saltos. Vale, pues vamos a probar o martelo. Non sei se tiña que pulsar o A e ao final. Por certo, aquí non queda claro, pero sí que me estuve mirando e nas anteriores entregas as accións con Luigi sempre son co botón B. En cambio neste xogo as accións telas que confirmar co botón A igual. E eso confunde máis do que creedes, porque nas anteriores entregas non era así. E eso lía que flipades. É verdad que para retroceder aquí é co B, pero nosotros creo que con que lle deras a unha dirección xa retrocedías. Pero bueno. Ah, mira, aquí non lle hai que dar ao B despois. Ah, que se cabrea. Hostia, que volve. Que se cabrea, tú. E supoño que fará máis danos se che golpea nese estado. Cuidado, A ver se yo piso, ¿no? Toma, creo que esto sí que os aturde. Bueno, un xa se cabreou. Uf. O sea, que non se cabrean en base á vida que lles queda, sino que poden se cabrear porque sí. Aí vai. Hostia, que non va nada de vida tamén. Vale. Sí, obviamente hai bichos que voan e co martelo nunca vas poder golpealos. Vale. Iba eu tan pancho cando apareceron esos monstruos e me impediron volver a casa. Agora xa me sinto con ánimos para non dar o paseo, polo menos. Volverei má plaza. Xa sabedes, andade con moito olliño. Mais adiante, ademais de monstruos, hai bichos. Oh, vale. Non me dou tempo, ben envenenado. Hostia, agora veñen tres, ollo. Ah, que o podes pisar. Pensei que o vi rodando. Buenísimo. Bueno, hai que matar a este primeiro. Hai un... ¡Hostia! Pensé que marchaba, porque a veces pasaba. Hostia, pero es... Gran jovato. Ves, son jovatos. Non jabatos, son jovatos. Hostia, pero ollo, Ollo. Hostia, madre que pariu. Saltei moi pronto. Folla de maraña.
Joder, é que ainda me confundo a veces, porque, como se suele decir, a memoria muscular vale. Ademais, creo que hai un marxe máis amplio, me dá a sensación de a hora de que lle das aos botóns. Porque eu creo que nos anteriores, se non lle dabas nun momento un pouco máis exacto, que xa directamente che contaba como fallo ou non facía tanto daño. Merda. E agora... Ah, vale. Como se separou Luigi. Que este é azul. Non sei se son máis poderosos cos... Hostia, que falso. Cambiou o patrón aí, Gano dúas veces, Un deles atacou dúas veces. Deses parabote. Hostia, aguantou, Vou atacar a este. Hostia, se non saltara non me dañaba, Que cabrón, tío. Como me engañó, Pero ese é un clásico ao final. Xa non lle dei adrede porque sabía que o reventaba. Pero bueno, igual poden darlle igual. É que eu creo que tamén nos anteriores, se o vencía xa dun golpe, non continuaba a animación. Pero bueno. Neste caso... Martillo normalucho. Vale, vamos a mirar aquí unha cousa. Martillo vello. Vale, con esto facemos máis daño co martillo. Vou curar aquí a Mario. Por si acaso. Eu prefiero aquí usar os combates porque realmente parte da gracia do show son os combates. Ainda que sei que vai haber momentos no xogo que posiblemente os combates sea algo que queiramos evitar. Sobre todo se andamos mal de vida ou que sea. Vale. Vale. Ahora ven co gigante, Joder. Este se lle deu co martillo, que pasa? É que a hora de elegir as accións con Luigi teño que pensar, Increíble, macho. Aí está, 21. É que os combates ademais tamén che van dando moediñas que non ven mal. O que pasa é que aquí hai un detalle tamén, que se o bicho a Luigi atravesao, pero na entregas anteriores a Luigi non o atravesaba, Contaba tamén como entrada en combate. O que pasa é que aquí, como parece que vai máis por libre, parece que iso non importa tanto.
Qué falsos, tío. Este obviamente solo se le va a poder atinar o salto. Vale. Cabreouse. Suben de nivel los dos. Nivel 6. Vale. Ah, bichos. Ay, no. No. Nen se os socorra. Que non vos acerquedes. Ah, pues fixaron de caso. Menos mal que se foron. Como chegaron aquí arriba, estaba tan aterrada. Terra atrás. E agora dos bichos en un vermello e outro verde. Non vos atrevades a invadir o meu spa. Ni un paso máis. Bicho vermello. Ahora este tamén bicho verde. Que collos. Una vida. Se supón que por aquí cerca hay un sitio que guarda relación co gran conductor. A saber onde está. Eu buscaría, pero esos bichos feísimos infestan o todo. E non lle dou. Ah, que non son enemigos, pa... Non son enemigos, como tal. Hay varios caminos aquí, ¿no? Ah, mira, tengo que ir hasta donde sale a marca ese. Pero quiero explorarlo todo. Vale. Vale. Oh. Oh. Claves da produción de gel Clamas. Mezclar solo fruta do monte Gusumuchi. Amasar ben os bichos cos bichos non se pensa. Seguir amasando sin pensar en bichos. Lol. Vale. Supoño que a tipa aquela que berraba polos bichos é a dueña da tienda. Próximamente aquí, atracción turística. Vale. Tengo que volver por donde vine.
Au. Pillaron. Son todos dos que voan. Tiña, molaba que tuveras a opción de que cando mata a un, pudera saltar a outro. Como me lían aínda, Que bueno, de momento tampouco é que me enfrentara a moitos, o sea, que é normal, pero... Menos mal que non saltei, porque estuve a punto. Vale. Ah! Quixen usar o martillo, non me deu tempo. Aí vai polo colega. Quero pisalos, pero non é tan fácil como parece. Espera, no. Quería cambiar a martillo, non me deu tempo. Con martillo, Mario con martillo fai máis daño, Confirmado. Cabrearonse os dous. Cada día se estoy aguardando todo, ¿verdad? Ah, sí. Vale, aí hai cousiñas encima. Ben guardado. Un champiñón. Vale. Un poco más callo. Pua, máis bichos. Ahora que me fixo, non sodes bichos, sodes dous cabaleiros de recios bigotes. A que debo placer? O sea, a tipa debe ter necesidade de usar gafas. Pero que faz aquí encaramada, muller? Oye, que teño nome. Chámame Mariana. E que diante eres ti, un bicho que fala. Pero que manía, que non son ni un bicho ni un porco, ni nada deso. E cálmate, xa. Digo, tranquila, Mariana.
Mariano. Desculpademe, é que sufro moito cada vez que teño o monte. Ah, que vos interesa o meu xel fixador, precisamente recoller ingredientes. É unha forma de elaboración propia e estou seguro de que non vos defraudará. Deixará vos os bigotes rígidos como cerdas do cepillo. O de cerdas non farás, non habría sido en directo. O caso é que sí, interésanos. Proporcionaríamos en Qatar, pero non o teño na tenda. E non sei como baixar daqui. Oh, ofrecedes a levarme en brazos. Pareceme un atrevimento pola vosa parte, pero tampouco vou vexo como baixar eu só. Así que de acordo, permíteme que me axudedes. Cunha condición, que non se nos acerque ni un solo bicho. Ahora entendo. Sigo que tedes todo baixo control. Queres probar a transportar? Ben, entusiasmo non vos falta. Pois veña, ánimo e a eso. O sea que se me acerca un bicho, igual teño que volver a empezar. Vale, aquí ven o problema ahora. Hostia, que aquí teño que saltar. Por menos mal que non me pillou arriba. Foi GG, la verdad. Sodes uns caballeros tan xentiles como apostos. Mil gracias por devolverme a miña tenda sana, salva e libre de parásitos. Teño unha deuda con vos, pero penso saldala. Tomade un tarro do meu gel Glamax. Bueno, Glamax. Tu veches gel Glamax. Canta máis xente use, mellor. Dadelle a esos bigotes todo o glamour que se merece. Non é pa min, pero bueno. Vale, vese que todo que sean bolsiñas destas é material para crafteo. Hostia, non vim por aquí antes. Hostia, igual non estuve aquí antes. Ah, para, que había unha tubería aquí, joder. Ainda que bueno, gracias a eso conseguí esas moedas. Vamos a la plaza por aquí. Puedo vender aquí martillo bello. Ese o xel fixador que tanta falta nos facía. Muchísimas gracias. Respira tranquilo, disco gurú, diodo. Mira o que temos, o que teño aquí. Bueno. Un peinado con forma de altavoz.
Por fin, o disco duro diodo volve a ser o de sempre. Así é, brother. É hora de mover o body. Bueno, máis ou menos o de sempre. Pinche discos que empece o bailoteo. Pensei que iban poñer música, ben, xa empeza. Hey, brothers. Gracias polo shell, colegas. Fochedes moi enrollados cantido. E postos a enrollarse seguro que vos vai a marcha. Vou vos enseñar uns pasos da Uten que o flipas. Apúntome. Ui, non me gusta como se está poniendo esto. Algo me di que hai que repetir estos pasos ca planta dali. Buah. O baile fraternal. Sigo o ritmo e pulsa A, B, X ou Y para que Mario e Link realicen o baile fraternal. Pulsa os botóns seguindo o ritmo e o momento dos anéis para executar un baile genial. A ver se sois capaz de seguir o meu exemplo. Enseñadelle ao personal canto fardades. Ala. Aquí vou fallar sempre. Vou fallar sempre por culpa do mando de Xbox. Quedaste sin gasolina, quero veros bailar. Intentad de novo, sí. Pois veña, estamos tardando. Dalle o Bruno pincha discos. Casi, fallei un. Hai que facelo perfecto. Queres reducir a cantidad do reto? Fallos permitidos 1. No. Pero solo cometín un fallo. Non acabo de entender este. Ou cometín 2 e non me acordo. Ahora sí, ¿no? Vale, difícil non é, pensei que iba a ser. Aí vai. Ah, que se lle afecta a planta agora. Hostia. Non pensei que me draba tanto. Sodes os number one. O vosso contoneo lle a puxolle as pilas a Buclidia. Sei que vos tedes que mirar, pero pegades un garbeo por aquí cando vos dé a vena, ok? Ti que dis, seguimos partindo a pana all night long. Pois claro, disco gurú, diode, seguirei os teus pasos ao fin do mundo. Mentre o corpo aguante, que nos vai dando. Vai a fulanos. Este escenario é a miña responsabilidade. Non me esperará tantísimo hospital. Sorte que haberá hospital. Caberá hospital. Vamos a dar aquí. Vamos a avanzar por aquí. A ver que ten estes. Que bonita volve a estar a Buclia, ten unhas formas tan intrincadas, non vos dan ganas de esperar por ela. As vistas dende arriba son increíbles. Cando vin a Buclia estirarse ante os meus ollos non o podía creer. Gracias a vos contemplei unha escena que xamais olvidarei. Por aquí non sirve de nada ir, non? A ver, oh. Vale. Deixadesme a boca aberta. Desde aquí arriba vino todo. Parece que a xente se divertía. Esta illa
vive en armonía. Despertaseme tantas emocións, esa é a maxia das cancións. Con xeral, os meus versos podesen expresar o complexo que é o poder do ritmo, pero nin de lexos. Terei que centrarme no máis inmediato. Teño ganas de ver a miña familia un rato. Que maníacas, man. Pero antes, mentres conectades á illa, importa vos se baixo a cantar o escenario. Ainda que deixachedes o listón moi alto. Pisar o escenario causábame pavor, pero as vosas palabras influíronme valor. Quero que todo volva a ser como onte, pero chega ao presente e non sabes que facer. Isto me importa, recorda e me conforta. Serpal solo pensa en versos. Leva a mano o corazón e a alma do meu irmán tesón. Os vínculos que nos unen a outros son hilos dourados, son tesoro. Teño que admitir que me chega a pachata. Vale. Pois xa conectamos esta illa tamén. Esto implica que se van a abrir las movidas estas. Okay. Ahí está. Isla Maraña conectada. Ahora supoño que xa empezará un pouco a movida, pero a ver. Vale, xa conectamos outra illa. Vamos a ver si, entre tanto, Simonel averigou algo sobre o Gran Faro. Conocían este jungluleño tan majo. Hablélle de Abuclide e din que quere escalar algún día. Estaba dicindo con o meu colega que deberíamos visitar. Moitas gracias por facer posible que a xente pode volver a viaxar, reunirse ou conocerse. En que Maraña hai unha planta que única e alucinante, a Abuclide, e que se fai crecer bailando. Iso é máis alucinante todavía. Teño unha nova amiga, estou contando o bonita que é Maraña. A ver se se anima e ven comigo a disfrutar da actuación de Diodo. Vale. Non podo saltar tanto aquí.
Hay aquí está como sin unir esta flecha. Algo pasa aí logo. É como unha corrente que non que hai que unir para que funcione. Aquí non hai nada, vamos ao pillo. Cantas máis illas conectadas, máis turismos poderei facer, e máis especiales culinarios poderei probar. Mario, Luigi, volvestedes. Socorro. No, Sorroco, poñía. Tremendos problemas, problemas enormes. Creo que poñía... Espera, deixademe guardar isto un momento. Porque xuraría que poñía Sorroco. Esperad un momento, porque eu para min que poñía Sorroco. A ver se garda. Oxe. A poder ser. Joder, que me equivoco. Sorroco, pon Sorroco, tío. What the fuck? Sorroco, tío. Trememos... Ah, bueno, aquí ademais xa pon trememos problemas. Problemas e mornes, vale. Eu deime conta do máis tal e aquí xa se nota que estás falando mal. Davi Muigi Tiene que volver a Isla Oxilia. Pero que lle dou a este. Sí, perdón, será mellor que respire antes de falar. Claro, que pasa? Trátese da Illa Oxilia. Esos malhechores volveron, están destrozando e esta vez traíron a algún cabecilla. ¿Será posible? Amigos, tengo que tenéis que salvar a Illa. Unha vez máis dependemos de vos. Por favor, salvad a Illa Oxilia. Desde que conectaches a Illa Oxilia, basta usar esta tubería para chegar a ela. Vale, que vos decía, que parece que ahora sí vai haber un pouco de feira por fin. Bueno, non sei si... Ah, bueno, ahora teño vida a tope xa, vale. Ocúpate do problema que teñen na Illa Oxilia. Ademais, neste xogo si que deixan claro tamén os seguintes obxectivos que nos anteriores podías te esquecer. Vale. Hostia. Si galiaron pardas, Anda, mira quen están aquí. Gracias por vir, majos. Pois xa vos que os teño a mano contos. Esos matóns volveron e esta vez traíron ao seu xefe. Ordenei evacuar a illa, pero os veciños negáronse a abandonar as súas casas, as súas estatuas. A romper mola, romper cousas é o mellor. Mima, chaval. Manazas ás obras. Hostia, cacho bicho, O xefe desos cabezabolos instalouse no oeste. Facede algo, salaos. Vale. Agora sí que vai haber feira. Non sei se co martelo será máis efectivo. Este xa ten nivel 6. Bloqueo. Si os ataques fallan, os enemigos poseen... O sea, os enemigos poseen distintas habilidades.
Algúns protéxense na cabeza para defensa dos ataques en salto ou lánzanse polos aires para esquivar martillazos. Fíxate ben en que fai o enemigo para poder elegir entre un ataque en salto ou martillazo, según sexa necesario. Vale, o sea, cando están así enfrente, debo saltar sobre eles. Vale, este hora cambiou. Vale. Os martelos tamén sirven para contraatacar. Hai que manter pulsado o botón para alzalo e soltalo para atizar. Cando un enemigo ataca, podes bloquear co martillo e incluso infligir dano. Mantén pulsado o botón para alzar o martillo e soltalo para atizar. Cando o enemigo este a punto de atacar, deixa de pulsar o botón no momento preciso para executar un contraataque co martelo. Se o teu bloqueo non ten éxito, a acción enemiga infligirate dano. Vale, e será... Ah, sí. Merda. Aí, caguei. Vale. Se agora dificultase os combates contra estes tamén, porque xa fan máis dun ataque diferente. Menudos músculos, loitando así, o xefe disto durará un suspiro. Espero que non, pero anda que como sea Pedrolo. Este Pedrolo é un caso. Pedrolo. En serio se chama Pedrolo. Os nomes dos personajes neste xogo están me reventando. A quen anda estos anastasios, espéreche un castigo de agárrate e non te menees. Hostia, cuidado, Hostia, cuidado. Hostia, cuidado. Vamos. E logo, o mapa non era no menos, pero claro, ahora sáleme como de oír. Desplazarse así. Vale, teño que ir hasta ali. E non podo usar a tubería. Digo eu. Ah, parece que non está activa a tubería, ou si? Ah, non, é máis adiante. Ah, non pode ser, os monstros volveron. Son os que consigues conectar a illa antes, non? Podrías volver a axudarnos. A ver, dices que esta illa non é un lugar moi seguro en estes momentos. Por aí anda solto un monstro que se dedica a destruir obras de arte, é horrible. O responsable de tal calamidade está na zona de... Este creo que puxo. Vale, vamos a coller la tubería. Bueno, aquí. Bueno, igual puedo ir por aquí. Hostia puto Luigi. Estes bichos supoño que terán máis nivel, ¿no? Hostia, 4. Ah, ten nivel 1. Pensé que te iría máis nivel.
Bueno, de feito, chega un punto no xogo que co ataque adiantado podes incluso matar os enemigos. Esta flor é unha conectarilla. Nútrese da enerxía do conectar. Gracias a quen conectou a illa, todas volven a florecer. Esa é. Se son de nivel 1, tamén é un combate que non é que me interese moito. Xermen de milla. Moito, digo, ollo, se os rivales te pillan por un... Vale. Ah, baixaron, se que os tiña que pillar dentro do aire. Oh, distritos errores que bloquean o camiño. Por fin é posible volver á aldea. Yupi, moitas gracias. Vale. Teño bastante xa con protexer a aldea. Toca vos a vos encargar dos líos do monstro. Sorte moito ano. Vale. Ai, aquí xa subín antes, oh. Se volven a crecer, hai que collelos, que as moedas nunca veñen mal. Amigos, vais a librar... vais a librarvos dese granduñón. Entón máis vos vale ir ben equipados. Perdade que vos cobre, pero eu non vivo do aire. Pois a verdad que se iba a mirar de comprarches algo. Vale, martillo de salvo, normalucho. Teño 639. Vou comprar un para Luigi. Isto podo comprar tamén a Luigi. Vendo este. Vendo esto. Atrae a atención dos enemigos en combate. Vas a vender por unhas moedas. Esto para que carallo. Vou non manter de momento por se ten unha actualidade máis adiante, pero... podría comprar estas, pero de momento vou ir así. Xa tedes todo o que necesitades, pois dadelle unha lección a ese buscabús. Por certo, tedes outra tenda aí enfrente. Non vende equipo de calidad como o meu, pero ten obxectos que os poden ser úteis. Por último, como ides de nivel? Se non vos vedes preparados, non vos metades en berenxenales. Metides inimigos á vosa altura para ir subindo de nivel. Vale. Pois son as duras, os negocios deben abrir para servir ao público. Dous en vida a mellor tenda de obxectos de Hostilia.
Vale. Bueno, isto de momento non o vou necesitar, o xarabe, porque de momento ata que estanden non vexo que aínda se desbloquease. Creo que de momento teño bastantes obxetos. Bueno, froitos cantos teño? 5. Creo que deberían chegar. Olla. Olla. Vale. Máis pedazos aburridos. A vos non vos coñezo. E desde outra illa, Illa Nao, sodes os que conectache desa illa. Mola. Pensades surcar os mares en busca das demais illas. Estaba observando as aguas con moita atención. Algo interesante. Que va, todo o contrario, este mar é un tostonazo. Eu só busco os peñóns, sabedes o que son? Son esas rochas con formas que se ven polo mar, non? Os que parecen estatuas. Eso é, nos mares de Concordia hai diversos peñóns con forma de todo tipo. E a, que me gustan as culturas que fan en Oscilia. Pero para mí a pedra angular da beleza de Concordia son os peñóns. Os peñóns. Silenciosos centinelas do océano. Figuras fascinantes que estimulan a imaginación. Deixanche de ver. Perdón, a mente enchéseme de imaxes de fantásticos peñóns. E aínda non me dixo como se chama. Sempre a busca de peñóns novos. A xente apódame Doña Peña. Doña Peña, dixeches, non se me rompeu moito a cabeza. Pero é un mote chulo, memorable, desde logo. Ben, debería seguir contemplando o océano. Claro, por nós non te cortes. Vale. Vale, teño que ir... por aí... Olla. Hostia, aquí romperon, ¿no? Esos monstruos solo viñeron a destruir a arte e sembrar devastación, pero o impulso creador é imparable, os seus actos inspiraron novas obras. Os monstros invadiron a aldea e destrozaron a miña obra, pero alégrome. O creador, ao leo por segunda vez, corrixirei os detalles que non me gustaban. Está bien. Bueno, claro, ahora puedo darle aquí a ponte este. Aí a web está conectada, pero a aldea está completamente arrasada. Os monstros non cruzaron a ponte, se que as obras de arte estarán a sala. Ainda que agora igual acabo de joder. Gracias por baixar o ponte levadizo. Alzouse mentre iba ao meu durante un dos meus paseos diarios. Menos mal que gracias a vos non me quedarei aquí colado como sempre. Vale. Arte de Oscilia, peza número 6, libre perspectiva. Para un artista é fundamental aportar unha personalidade propia. Estamos ante un animal ou unha flor. Como o creador, eu decido. Pero o espectador tamén decide. O divertido é ter esa liberdade. Os da mostra de arte tamén tomáronse moitas libertades. Por exemplo, poñer a miña obra onde non pasa nadie, como os pille.
Claro, aquí necesito unha habilidade das que teño máis adiante para poder pasar dun lado a outro. Oya. Oya. Ajá. Hostia, dous enchufes aí. Vale, hai que usar os enchufes para seguir avanzando. Paretizas todo. Nada me fai caso, odio todo. Pois seguireme rompendo cosas hasta que me farte. Vale. Aí os ven. Hostia, no pisei. Merda. Let's go. Merda. É que non sei se podo mantelo o martelo eternamente, como nos anteriores non se podía, va. Oya. Let's go. Igual deben usar o martillo porque teño máis. Mario. Oh yeah. Curar. Oh. Oh. Moito me mata o Luigi. Yahoo. Espera, aquí. Vale, vou ir por aquí. Hostia, non podo avanzar por aquí sin romper la pedra de ese lado. Joder, que merda. Ah, claro, que xa acababa aí o camiño. Que engañabobos podían facer para que conectara con este. Bloquea, que cabrón. Let's go. Oh yeah. Oh yeah. Este. Oh yeah. Uy, Mario quedó a nada, de subir de nivel. Puto Bitcoin, mira que está alto ahora. Vamos a ver. Okay. Pisou no Luigi sin querer, o sea, eu creo que lle dei obvio tamén. Oh yeah. Oh yeah.
Nivel 7. Okay. Haha. Ah. ¡Ay! Joder, a veces es escurridizo darlle co ataque anticipado. Oh yeah. Espera, ¿no? Voy a atacar por aquí. Mario. Oh yeah. Hostia, aguantó, No veo a nada, pero aguantó. Mario. Champiñón, buenísimo. Oh yeah. Eu ainda sigo tendo aí o reflexo do darlle ao B para as accións de Luigi. É unha jodienda que flipas, Un fruto, buenísimo. Oh yeah. A ver, aquí hai algo estas. Oh yeah. Yaha. Ah. Oh yeah. Que me gusta Luigi. Xa que estou, vou facer limpieza por aquí. Champiñón. Oh yeah. Ah. Oh yeah. Oh. Oh yeah. Oh yeah. Caerá, non caerá. Yeah. Yeah. Non me dou tempo, Joder. Diré que son rápidos. Para darlle con martelo, macho. Que aquí sigue sin haber o ataque tándem. Oh yeah. Vale. Mario. Oh yeah. Está. Vamos deixando todos os débiles que quedan a golpe de contraataque. Aí está.
Let's go. Champignón vida extra. Oh yeah. Oh yeah. Buenísimo. Uy, yo no te quedas atrás. Let's go. O sea, de limpieza. Bloqueo, me cago en puta. Let's go. Mario. Let's go. Mario. Listo. Oh yeah. Bueno, al final que coña estou farmando monedas, experiencia. Pero bueno, mola ir collendo práctica. Ainda que de momento ataque standing como tal. Ainda que bueno, aquí tiña que vir igual para coller o enchufe este. Joder. Debí saltar en vez de darle a X. No, o martillo fai máis daño, creo eu. Oh yeah. Wow. Notou esa subida de nivel aí, Mario. Let's go. Dice que... Ah, bueno, 30 en total, pero con martelo creo que eran 35. No, 36 facía ahora. Se en principio era co... É que co martelo creo que teño un equipado unha cousa mellor, por eso fago máis daño co martelo. Ou iso creo. Yahoo. Así que estes son... Claro, que aumentame máis o obxecto este que o... Sí, é que o martelo é mellor co... Oh yeah. Así cae a... No, ao final caí. Vale. Yeah. Oh yeah. Yahoo. Ah. Yeah. Yahoo. Ah. Oh. Yahoo. Yeah. Oh yeah. Ah. Yahoo. Yeah. Oh. Ah. Oh yeah!
Mario. Luigi. Vale, por aí non é. Quedou moi claro. Erba antídoto. Vale, teño que volver atrás para chegar aí. Igual podía coller o enchufe con Luigi, o segundo. E non pegarme esta volta agora. Pode ser. La verdad que non me dei de conta. Eu creo que non está programado para levar los dos. Bueno, creo que xa tiña a vida ao máximo. Pero por si acaso. Vale, pois vense vos ahora. O primeiro boss do xogo 4 horas e pico de partida despois, Non me gusta, odio. Últimamente a xente solo fala dunha cousa: os héroes das narices. Por eso os odio. Bueno, por eso os odio. O sea, que ti eres o bandido que vai por aí rompendo as creacións da xente, non? E ti quen eres? Tes unha pinta rara, pero apetitosa. De apetitosa nada, nadie se lle correría asarme a brasa con salsa de pimenta verde. Estás dando idea. Esto non me gusta. Esto non me gusta nada. A xente non me fala. Tratanme fatal, marxínanme. Penso destrozalo todo. E entón, por fin, todos me farán caso. Rompereino todo. Aí va. Se viene. Bloqueo resignado. Vale. Pedrolo, nivel 7. Vale, solo hay un sitio donde atacar. Vale, ahora cambió. Vale. ¿Qué fai? Hostia, ahora fago menos daño. Con martelo supoño que non podo atacar, porque está a cabeza moi arriba. Non me fío. Hostia, chaval. Ten cuidado, podes estar co martillo levantado todo o tempo que queiras. Que ali unha pedra na obra de arte do fondo. Aí vai. Ocorreuseche algo, Luigi?
As ideas de Luigi. En ocasión Luigi fíjase no entorno e o componente dun enemigo e ten un soplo de inspiración que resulta moi útil. Cando eso ocurra, golpea o bloque de acción de idea de Luigi durante o seu turno para que o poña en práctica ou que se lle ocorreu. Se executas o plan correctamente, podrás infligir un gran dano ao enemigo. As ideas de Luigi requieren de cooperación de Mario. Si quedou inconsciente, usa un champiñón vida extra para que se recupere. Vale. Devolve a pedra. Hostia, feo. Pensé que tenía que pulsarlo A. Oh shit, man. Oh shit. Canto daño de fish. Ah, túrdelo. Buenísimo. Espera, con martillo ahora me llevo. 44. Rolazo. Hostia, ese último jodeu. Puedo curar a Mario. Está un poco tocado. ¿Qué? Boas Factex. Estou aquí un pouco liado co boss este. Merda. Cagada aí, Porque é o primeiro boss. E non é que pareza difícil, pero claro, como é o primeiro reto que me está supoñendo o xogo. Que me acabo de dar conta ahora que tapo un pouco a vida do boss, pero bueno, ahora xa dá igual. Martelo. Mario. Logro completar as do martelo coordinado. Un xarabe, vale. Vale. É como de Mario? Sí, é a da mesma saga. Que se estrenou no seu día en Game Boy Advance, como Mario & Luigi Superstar Saga. Despois tuveron a secuela que xa fora... Bueno, a secuela... Sí, creo que xa fora en Nintendo DS. Unha que era de viaxes no tempo, que salía Baby Mario, Baby Luigi. E despois a terceira entrega, creo que foi esa a de dentro de Bowser. Despois saliron creo que un ou dous máis en... A parte dos remakes, que eu tuve un remake a primeira. Os da 3DS non os cheguei a xogar. Creo que tuve unha entrega ou dúas en 3DS. E agora saleu este, o día 7. Vale. Genial. Hostia, non o fixen ben, porque se puxo genial. Merda, eso non yo linha. Ainda non pillei o timing aí. Vale.
Boas de Didi. Como se diga, igual que mal. Vamos a la... A ver si me sale ahora. Ahí está. Oh, yeah. Vale. Pedro Vainas Kimbamba. Sí, este é moi mítico. Vi un outro día que ti tamén streameas. Vi que, claro, chocoume que viñas como de, creo, non sei se eres de Rusia, pero que falas galego. Acábame de chocar. Ai, fixéchesme raid, agora que me dou de conta. Perdoa, Fates, é que me fixeches raid e non che dixen nada. Ademais de 8 persoas. É que se me saltou nin conta me dei, porque creo que teño as notificacións cun volumen moi baixo. Si, Daididi, si, falaba de ti. Hostia, cambia a cámara cando estás ausente. Hostia. Vou curar aquí a Luigi por si acaso. Nah, é que chocoume que vin que falas castelán nos streams, pero que sepas galego así tan perfectamente, chocoume. Eu supoño que terás familia de aquí ou algo. Vale, vamos a ver. Igual debín aproveitar para darlle un golpetazo. 42. Suerte. 18. Quedalle pouco. Ah, bueno. No, bueno, pero... Sí, no, desde nada, logo toda a vida prácticamente. No, pero digo, de falar galego, cando vin a túa canle chocoume. Pero bueno, ao final, se estuveches aquí, é normal. Vale. Aí está, derrotado. Super champiñón. Oh, yeah. Y directamente subía de nivel con bonus además. Nada, digo que cando me empezaches a seguir outro día, despois entrei na túa canle e vin que tamén faz streams. Non sei se te refieres a eso. Vale, nivel 8. Bueno, pero algún fixestes, me refiero. Ao alcanzar certos niveles incrementase o teu rango. Ao subir de rango podrás elixir o bonus que che fará máis forte. Conforme incrementa o teu rango, ampliaránse as variedades de bonus disponibles. Ten en conta que non é posible acumular todos os bonus de rango, sino que deberás seleccionalos cuidadosamente. Tampouco podrás cambiar a tua elección máis adiante. Sopesa os puntos fortes de cada irmán e a túa forma de xogar antes de elixir o bonus que mellor se adapta a ti. Vale. Máis vida, máis bigote, nivel rápido, aumenta un 20% da experiencia obtida ao derrotar enemigos. Hostia. Máis velocidade. Dache unha cosilla extra porque... Hostia, ollo. Ola debullador. Cada vez que subes de nivel, otorga máis 1 de vida. Despois, cada vez que subas de nivel, otorga bigote máis 1. O bigote implica que vas ter máis probabilidade de sorte, o sea, que de facer como golpes críticos, por decirlo así. Despois aquí aumenta un 20% a experiencia obtida ao derrotar enemigos.
cada vez que subes de nivel otorga velocidade máis 1. E aquí dache unha casilla de equipo extra para equipar máis guantes e complementos. Joder. Estou entre nivel rápido. Porque, a ver, nivel rápido 20% pareceme bastante. Perdón, debullador, perdón. Que aínda que intento traducir todo, é normal que se me escape algo. Igual que antes dixen que creo que martillazo en galego é martelada, cousa que nunca escoitei na miña puta vida. Martelada, nunca usei esa palabra na miña vida, pero bueno. Que estea quen que irá. Pero para eso che teño, debullador, aí me gusta. Que me estés aí dando ese nivel de filoloxía galega. Bueno, non sei vos que vedes máis interesante, se un nivel 20% é que isto sea permanente, pareceme demasiado tocho ignorar isto de nivel rápido. Pero é que unha casilla de equipo extra, oxalá, se pudera poñer en galego, poñería, sin problema. A ver, tampouco me fixei, pero entendo que galego non o había. Suele estar o típico de alemán. Bueno, neste caso non sei se me deu a opción. Pero normalmente suele ser o de alemán, italiano, inglés, español e non sei se portugués. Pero bueno, aínda que hai xente que o pon en portugués, non é o mismo. Non vou entrar aí hoxe porque me quento un pouco. Pois estou indeciso entre unha casilla de equipo o nivel rápido, tío. É que isto igual pode facilitar un pouco o xogo de nivel rápido. Se me dera ataque máis 1, igual o collía, Vou dar a nivel rápido. É que me parece demasiado goloso de nivel rápido. É que non sei, tío, porque ao final eu son de pelear moito e temo que isto me axude, que sea demasiado roto. Estou moi indeciso aquí. Vou elegir equipo máis 1. Que é en polvo. É que temo que o do nivel rápido me dea demasiado chetadón. Igual me arrepinto, pero bueno, agora xa está. Agora verá o bonus de Luigi, que non sei se será igual. Vale, exactamente o mismo. Máis vida, máis bigote, máis nivel máis rápido, máis velocidade ou equipo máis 1. Eu voulle dar a equipo máis 1. Creo que isto tamén lle vai dar bastante show. E o seguinte bonus é no nivel 15. O que ao final vale que pode implicar farmear máis, pero de nivel máis 20 non sei, dá má sensación de que pode ser un... non sei. É que ao final simplemente te agiliza, non che dá unha ventaxa, agiliza a subida de nivel, que, bueno, é unha comodidade, pero... Seredes... Nade me escoita. Que bicho che picou. Xa metime eu que isto era cousa túa, Pedrolo. Si te viste. Canto fai que non te pasas a ver. Antes estabas todos os días na miña casa. Agora non me veñas con regañinas. Folles ti a que deixou de facerme caso, tita. Ti e todo o mundo, ni sequera me mirabas. E por iso, deixa de facerte a vítima.
Se é a túa excusa para ir por aí destrozando obras de arte, que a xente se fixe en ti, que che fale, que che queiran, pois fai algo por eles. Mereces un bo castigo, a ver se espabilas dunha vez. A ver, a min gústame os RPG en general. Esta saga proveina no seu día na Game Boy Advance. É unha saga que, menos os de 3DS, xoguei todos os de 3DS porque non tuve a 3DS, non me cadrou de xogalo emulado. Entonces, eso que é unha saga que me mola e sabía que esta, pues, tiña boa pinta. Entonces, sen duda, pues, xa supuxen que caería cando vin o primeiro trailer. Ainda que sí que nos streams sí que estou traendo entre comillas algo de todo. Entre comillas porque ao final suelo traer cousas que a min me atraen máis. Non xogo en xeral a algo que este de moda ou que moita xente diga ai, xoga isto. Xogos se me gusta, senón, obviamente. Veces tomo a veces para dunha vez. Hostia, que vai facer? Super Saiyan. Isto vai me hacer a mí máis que a ti. Hostia. Hostia, porque non apareceu antes. Como bo rapaz que solía ser. O sea, quere que sea boa persona e dalle un ostión que mando ao quinto cogón. O sea, buah. Aquí dando leccións como a bella usanza. Como Animal Crossing. Ah, dilo polo Flat World. A ver, aí é un caso excepcional. Ainda que ese é un RPG tamén, que ti xa me dixeras, sí, que me dixeras que che recordaba Animal Crossing, pero era un RPG, era un RPG tamén. O que pasa que é un RPG dun desarrollador indie, entonces é así un pouco máis, non sei como dicirlo, máis humilde o xogo, máis modesto. Pero sí, o que pasa que se mencionara que ese xogo, como é dun feito por unha persona que sigo en YouTube e que levo vendo moitos anos os seus vídeos, pois comprar o xogo. Tamén comprei outro, un que se chama Leyendas e Videojuegos, que tamén sacou, ese sí que sacou un xogo que é máis estilo Animal Crossing. Bueno, inspírase máis no Stardew Valley, como se fose o Stardew Valley no espacio. E ese tamén yo comprara, que sacou no fai non sei se fai uns meses, aínda que ese sí que xoguei moi pouco. Esta señora dá-vos 1000 voltas. Virtudes, é que o virtudes mata. Estades ben, Cali? Tranquilo, amigos, gracias a Mario e Luigi todo foi como un canto de roda. Gracias, rapaz. Pero destrozaron a illa. Fixeron pedazos as estatuas. Pois que as volvan a facer. Que? O importante da arte non é o seu aspecto, sino non se está inteiro ou feito a nacos. O importante é como te sintes ao crealo. Dádevos o gustado de volver a esculpir as obras. Virtudes, que lista eres. Veña, traballaremos codo con codo para devolverlle a illa o seu esplendor. Vale. Me dá a min que ese enemigo que acaba de aparecer, este mini boss, bueno, era un boss, un mini boss. Hostia. É isto? Aí algo pasou novo. Aí aquí ahora conéctase. Vale. Vale. Estableceuse un nexo entre as correntes. Vale. Me dá a min que este boss que acabo de vencer agora, que vai a volver a aparecer máis adiante. Dame a min, porque o feito de que o mandara ao quinto
collón. Fijo que acabou noutra illa e vai aparecer máis adiante. Al menos no que ten pasado noutras entregas, dá a sensación de que vai pasar. Sempre estás aquí cando se vos necesita. Despois de todo, ao mellor si que lográs devolver a novidade a Concordia. Pero, ou polo menos eso espero, cruzo os dedos. Vale. Hostia. Teño que informar deste incidente. Deprisa, volvamos con Alar e os demais. Vale. Bueno, agora de volver a illa nada. Espera, teño algo que vos servirá de atallo. Ganaste, débolo. Tu veches a teoría retorno. Oh. A teoría de retorno facilitará-vos ir e volver entre illas conectadas. Pero non vos confiedes, compañeros, isto non fixo máis que empezar. Con esa cosa poderíamos ir directos a illa Nao, que práctica. Adela quen a fixo. Douche unha pista, servidor. A ver que te creías, te son a maña saliron de mí. Que sí, que non tes a boa. Vamos a probar de unha vez. Só hai que pulsar ZR para usala. Bo viaxe, turistas. A ver se che sale aquí. Hostia. É que isto sin duda cunde, Isto cunde, Sí, señor. Surca a nova corrente hasta dar ca seguinte illa. Vale. Sí que xa se están vendo as pequenas engadidos que ten exclusivos esta entrega, ainda que, bueno, non xoguei os de 3DS, entonces non sei se algunha cousa xa foi collida aí. A ver que me di esta hora. Acaban de chegar de Osciria unhas paisanas miñas e dixeronme que nos salvache de sair. Tomade para vos. Espero que lle encontredes uns. Agora podrás realizar os ataques tándem caparazón vermello e caparazón verde. É posible practicar os ataques tándem na guía Porco Polo do menú. Está por aí na playa, son fósiles máis raros que vi na miña vida. Que tipo de criatura habitaría no seu interior? A resposta obvia é unha tortuga, pero prefiro deixar voar a miña imaginación. Non hai nada dentro, verdad? Espero que vos guste. Moitas gracias por todo, hasta outra. Enterache de sus queridas. Reapareceu a filla de virtude, está aquí en Illa Nao. Sí, mirad, aí mismillo. Me dixo a filla ou o fillo? Cali, virtude estaba por con eso a pobre, por los dous, claro. Pregunto se ora a mãe e filla volverán a vivir xuntas baixo o mesmo teito. Pero se tesón non é a filla. Pero que xogastes o Mario e Luigi da 3DS? A ver, eu sei que hai al menos unha entrega, non sei se hai o remake. Saleu un remake do da Game Boy Advance. De feito, o remake non sei se o xoguei. O Mario e Luigi Superstar Saga. E o de Viaxe ao centro de Bowser tamén tuvo remake. Eu non me botaría as campás ou... Así que aquí de chacha non parece ter moita prisa por volver a casa. A que me lembrará. A ver, a verdade é que virtudes pode resultar un tanto intimidante a veces. Si din que logrou facer calar a unha illa inteira cos seus berridos que me... Ai, sí que está a súa filla aí. Non a vira. Hombre, boas, Charlie Bravo.
Saludos amigos mostachudos. Queres saber se teño previsto regresar con miña nai a seu domicilio? Por suposto que volverei, pero non urxe. Non quero que miña nai se preocupe. Con miña nai hai que ir sin presa ou atúrese e salto do amor a riña. Non busques excusas, le dá cara, irmán. E tanto che importa que a mamá vea aos seus fillos, polo menos que o menos que podes facer é ir comigo. Eu, pero se estou traballando, dalle un bico da miña parte. Supoño que leva razón, irei a casa sin máis dilación. De volta a Hostilia con unha sonrisa. Desádame sorte, vida a ver. Espero que vayan ben as dúas. Acercaros a Hostilia para asegurar que que vos acercadeis a Hostilia para asegurar. Regreso a fogar, botas picnic. Esa é a recompensa que me... Conforme conectes illas, conocerás máis historias dos habitantes de Concordia. Algúns terán misións para ti e a completarlas recibirás unha recompensa. Escoita os cotilleos destas tres señores e daránche pistas sobre misións disponibles. Hostia. Curioso, eh? Si, a maña esta fala sempre con verso. O sea, en verso. En ocasións verás o icono sobre a cabeza dun habitante en Concordia. Se falas con esa persoa, formularase unha petición a Mario e Luigi e te verás unha misión. Completa misións para conseguir obxectos úteis e aprender máis cousas sobre a xente que te encontres. Certas misións deben completarse dentro de certo tempo, tipo de misión que non me gusta, pero bueno. E outras non estarán disponibles tras superar certos puntos da historia. E outras xa non estarán disponibles tras superar certos puntos da historia. Teno en conta para non perderlas. Vale. Son dúas cousas que non me gustan. O sea, as misións que non podes completar cando xa avanzastes demais, a veces quítalle un pouco de rollo ao xogo, porque en plan, tes que ter cuidado de se eres dos que lles gusta completar todo, non podes ir a cañón porque te podes perder estes detalles. Aínda que non é o primeiro xogo no que pasa, normalmente suele haber xogos nos que tes a posibilidade de facelos ao final do xogo. Os iconos que aparecen no mapa indican o progreso de cada misión. Se o icono non está marcado, significa que é unha misión disponible que non descubriches. Se te dirixes ese lugar, podrás falar co personaxe que a propondrá. A flecha indica que aceptaches a misión nun lugar señalado. Encontrarás máis información na aventura dentro do menú. A cata máis xente axudes, mellor. A marca de visto significa que a misión pode completarse falando co personaxe señalado. Recorde facelo para que che dea a boa merecida recompensa. E o cor cambia. A color cambia cando pouco. A cor do icono cambia cando queda pouco tempo para completar a misión. Cuidado, avanzar na historia podría impedir completar certas misións. Vale. O sea, entendo que se sale en vermello quere decir que se avanzas na historia podes quedarte sen esa misión. Bueno, pues toca decidir hacia dónde dirixir aí a nao. Vale. Hai un novo encargo no taller. Cousas para taller as súas portas. Compra-venta. Bueno, claro. Encargos. Tan só necesito para fabricar o equipo super molón. No taller de Tesón podes pedirlle que che fabrique equipo especial. Falar con Tesón na illa Nao e selección opción encargos para pedirlle que che fabrique altos. Escoitar o que teña que dicirche, só deberás darlle os materiais. Buscar mentres recorres con Colga na túa aventura. Tamén poderás obtelos a derrotar enemigos. Cando che fabrique unha peza de equipo determinada, pondrás á venta no taller e poderás adquirir outra unidade sin que sea necesario volver a reunir os materiais. Eso é un detalle, porque a mellor hai pezas que podes facer para un personaxe e cando a queiras comprar para outro non tens que volver a reunir
Eso Kun. Evita farmeo innecesario. Luvas, como me corrigí antes ahí de bullador. Luvas bravucones, o bueno, bravuconas, o luvas precavidas. Sí, a música cumple co que nos están acostumbrados a sagas. Obviamente en Switch pois pode dar máis de sí que nas anteriores consolas. Este ten pinta de ser algo máis ofensivo e esta algo máis defensiva. Mas é verdade. Dá moita potencia ao empezar o combate para pegar leites. Non sei se este se traduciría así, pero bueno. Para eso necesitarei certas cousiñas. Pedras, solo dúas. Hostia. Cando teña o que necesite de regalo, o primeiro prototipo. Crea os guantes barbucóns. Estou deseando fabricar algo. Pois toma. Sí. Se non poño mans a obra, só tardei un segundo. Si, literal, foi un segundo. Ahora que xa domina a súa primeira, podo poñer o produto á venta. Gracias mil. Estou deseando fabricar algo. Pois voulle dar este. Desde un año que sofro o preciso de combate, son infalibles. Ah, mira, este xa pide máis cousas. Cando teño o que necesito de regalo, primeiro prototipo. Vale. Vale. E canto vale ahora? Aumenta a velocidade, máximo de DPV, tal. Aumenta un 20% o ataque ao dar comezo o combate. Aumenta un 20% de defensa ao dar comezo o combate. Vale. Os inimigos derrotados deixarán caer máis obxetos. Aumenta o 50% o daño infligido polos ataques anticipados. A veces concede o primeiro turno do combate. Vale, vamos a facer cosas aquí. Equipo. Vale. Claro, aquí perdo o ataque. Pero claro, un 20% dar comezo. O que pasa é que ese efecto non sei se é temporal, claro. Vale. De feito aquí. Vamos a ver que me vendía. Este interesa, De feito voy a comprar esto. Lo que pasa es que esto no sé cómo funciona. Si yo equipo a Mario implica que si teño que derrotalos con Mario para que teña efecto, ou dá igual, porque estes detalles eu non os paso por alto, porque como hai dos personaxes ao final teño esa duda, verdad? E o de aumentar o dano dos ataques anticipados,
Vou comprar esto. Vamos a ver. Que aquí... Ah, claro, solo podes equipar uns guantes e un tesouro á vez. Vale. Ten sentido. Quero poñelo por orden porque son moi tiquismiquis. Vale. Entonces ahora podes facerme de... Solo me da un de ouro. Pues non o vendo. Bueno, estes vou nos almacenar por se acaso. E a mellor en algún combate igual me conveñe. Este tamén os vou manter todo ao final. Por certo, as accións con Luigi nos combates, non sei se nos xogos da 3DS entendo que tamén serán co botón B. Porque neste xogo cambiaron e as accións son co A, salvo cando atacan. Que é algo que comentei antes. Mario e Luigi, vístelo, o que no árbol proyectou un haz de luz. E máis, o fogonazo reparou unha corrente que se había desconectado. Pero mira que ben, que práctico, pero que morcillos é esa luz. O caso é que me sona haber visto algo así antes. A min recórdame a luz dos grandes faros. Claro, eso é, os grandes faros. Pero a conectar ore non é un faro. Como nestes pasou eso? Alguna explicación haberá, pero non sabría dicir cal. Igual porque recibeu enerxía dun faro. Sea polo que sexa, en calquer caso, esa luz mostrará o camiño a seguir. Leva razón, ademais seguro que esa nova corrente levanos ao gran faro. E se consigo acceder ese gran faro, é probable que a súa luz nos guía de novo. Sí, pero o gran faro seguirá cheo de enemigos. A todo isto, que facías ti ali, Simonel? Pois veredes. A rotura de Concordia pillounos a meu pai e a min en bueno, isto nunca o sei dicir ben. Se o digo con xe, digo xunglula. Joder. Estaba observando o océano cando empecé a ver illas pasar frente miña. Estaba claro que algo moi grave acaba de pasar. Porque se quebrara o continente de repente. Volcámonos a inspeccionar os mares tratando de atopar a causa. Están embebidos estudiando as correntes que non o vimos ver. Para cando supimos reaccionar xa era demasiado tarde. Levarnos directos ao gran faro. Vimos todos, seres extrañísimos. Despois de eso non sei moi ben o que pasou. É teu pai? Oh, vaya, isto. Simonel. Non hai de que preocuparse. Papá está a salvo seguro. Sen embargo... Va, olvidade. Ala. Nos temos que chegar ao gran faro, de acordo? Vamos a devolverlle a súa luz e de paso daremos unha lección a estes intrusos. Bueno, a esos intrusos. Misión disponible. Polo menos tes unha forma de ver as misións todas. Vale.
Bueno, como vos decía onte, este xogo igual non o vou streamear íntegramente. Quero dicir que igual xogo off stream tamén. Pero igual podo facer misións secundarias ou cousas así secundarias off stream e progresar en stream. Pero bueno, ainda non o teño claro ainda. Vaya mostaches máis frondosos. O que me lembra, canto mellor sea o vosso bigote, máis porás será que se estedes un golpe suerte. Un golpe sorte. Si xogo... Non xogo LOL. Xoguei no seu día. Pero non... Hai moito. Tampouco era un xogo que se me dese ben. Teño que dicirlo que non xogaba moito. Eu no seu día xogaba pa pasar o rato con certos amigos que coñecera por internet. E xogaba de forma moi casual. Se ti xogas sabrás que a maior parte da xente toma demasiado en serio ese xogo. Ao parecer algúns monstros da isla Xuglugla poden facerse invisibles, encantaría bebelos. Pero do que poida se son eso, invisibles. Vale. De feito aquí debía conectarlle aquí, haberlle dado antes. Hostia. Ai, claro, porque hai un faro aquí. Hostia, que hai 5 zonas en xeral. Hostia, por eso o xogo, o que vos dicía onte, que parece ser, non sei se eran 35 horas e co extra unhas 40 e pico. O sea, con razón ten pinta de ser largo, porque fixadevos, hasta agora solo cubrín a metade do espacio desta primeira zona. Hostia. Bueno, creo que eran 4 faros que entendo que estarán nas zonas estas da esquina. Entendo que a mellor esta zona ten pinta de que pode ser a zona final. Ten pinta, non o sei. Xa se verá. Bueno, vou guardar aquí. Canto tempo levo? 5 horas, casi 15 minutos. 2 horas de streaming. Bueno, guardei, porque eu a veces non me fío nin de mí mismo cando lle dou a guardar. Pois aquí teño misións secundarias e creo que vou facer algunha, non sei se a farei off stream ou farei na mañán, porque quero facer esa de ir a illa, non sei se era Oscilia, para que maña se reencontre con súa nai. Gracias por ver este stream e vémonos o próximo. Chao.